O verán está chegando ao seu final, pero o Concello de Meis segue sen volver á normalidade en canto aos seus centros sanitarios. A pesar das continuas protestas, a vila continúa tendo déficit de facultativos médicos. O Centro de Saúde de San Martiño atópase neste momento sen médico nin pediatra, sendo este último o único do municipio na súa especialidade. En San Martiño seguimos sin ter médico no consultorio médico de San Martiño e seguimos tamén sin servizo de pediatría, que solamente hai un pediatra para todo o Concello, unha pediatra. Sin servizo de pediatría levamos mes e medio, levamos todo o mes de agosto e o que vai de setembro, e en relación cos consultorios médicos tivemos durante todo o verán problemas en todos, no de Paradela, en varios días que non tivemos médico sin previo aviso, aquí no consultorio médico de Mosteiro da Rochela, pois xente que tiña citas se lle cancelaron a mesma mañán. Os veciños teñen que desplazarse dun centro a outro para poder ser atendidos, unha situación que preocupa a alcaldesa da vila, especialmente pola ausencia dun pediatra. Bueno, pois en San Martiño teñen un cartel na porta que lles dice que para urxencias vayan ao centro médico de Mosteiro. E en pediatría, pois os pais e as nais que teñen nenos enfermos teñen que leválo ou ben ao PAC ou ben aos servizos de urxencia do Hospital Provincial. É unha situación, a verdade, de total desatención, porque unha cousa é levar un neno ou nena por urxencias ante unha enfermidade, pero logo os problemas de vacinación, de revisión, pois cando hai que pesar e medir os nenos, non, cando pasan determinados meses, están totalmente desasistidos. Os pais e as nais están realmente preocupados, por iso tuvemos que tomar esta iniciativa. A rexedora tamén respondeu ás acusacións do vicepresidente da Xunta de Galicia. Alfonso Rueda asegurou que as protestas de Marta Giraldez sobre a sanidade tiñan fins políticos. Isto, eu dicía mañá uns compañeros, é unha cuestión de dignidade. O sea, que unha persoa non teña un pediatra onde levar o seu fillo con 15 días, con un mes, atenta contra a dignidade, contra un dereito fundamental que temos que a ter unha sanidade digna. Ahora mesmo aquí en Meis non a estamos tendo. E por eso, quen está asignando esos papeles, esos modelos que estamos deixándolle nos centros médicos e nos recintos locales, o fai xente de toda a ideoloxía política, porque isto non é unha cuestión política, é unha cuestión de dignidade. A concentración terá lugar mañá ás 20:30 horas na Praza de España. A alcaldesa invita a toda a veciñanza do Salnés a sumarse á movilización, asegurando que é unha convocatoria para exixir un dereito de asistencia e non para ir contra ningún partido político.